Obrigado, señor presidente. Señor ministro, hoxe está aquí para falar de transporte ferroviario e da ADINA. Entenderá que non entre en profundidade en abordar a cuestión da ADINA por respeto aos valencianos que teñen os seus propios representantes políticos. Chegue unha vez máis con dicir que o BNG expresa a solidariedade con Valencia e manifesta a súa total vontade de colaborar e facilitar calquera acción de axuda encamiñada a lograr canto antes a plena recuperación, especialmente porque o seu ámbito nas infraestructuras. Tamén reitera o apoio ao pobo valenciano que reclama que sexan asumidas responsabilidades políticas pola nefasta xestión da crise e, concretamente, reclama a dimisión de Carlos Mazón como máximo responsável dunha xestión incompetente criminal desde a certeza de que, se non foren todas, a grande maioría das vítimas mortais poderían terse evitado. En relación co transporte ferroviario, é verdade que continuamos tendo numerosos problemas co servizo que sofren os usuarios e usuarias habituais, avarías, atrasos injustificados, prazas insuficientes, prezos excesivos que só se ven momentáneamente compensados con bonificacións actuais. Por iso, ministro, o primeiro que demanda o Bloque Nacionalista Galego é que actúen para mudar a situación. Plan de puntualidade, máis frecuencias e prezos máis baixos, ademais de manter bonificacións importantes en 2025 para usuarios habituais e con criterios sociais. En segundo lugar, queremos lembrar os compromisos establecidos co BNG, que xa son compromisos coa Galiza e que o Goberno debe cumprir. A saída sur de Vigo e a conexión de alta velocidade con Portugal é imprescindível para a Galiza toda. Debería estar finalizada en 2030. Como entenderá, vimos con extrema preocupación as declaracións do presidente do Goberno após a cimeira hispanolusa de Faro, en que sinalaba a prioridade da liña Lisboa-Madrid frente á prioridade que é partillada, hai que dicilo, entre a Galiza e Portugal para a liña Lisboa-Porto-Vigo. Por fortuna, xa houve unha rectificación por parte do seu Ministerio restablecendo a data comprometida de 2030 para ter operativa a conexión entre a Galiza e Portugal. Agora estaremos atentos o BNG e todos os galegos e galegas para que pasemos das declaracións aos feitos, o que implica que nos próximos orzamentos do Estado terá de haber partidas específicas para impulsar os traballos desta conexión. Lembramos tamén o compromiso de implantar as cercanías ferroviarias na Galiza nesta legislatura. Exiximos, por tanto, que actúen con celeridade para tornar unha realidade esta bella reivindicación o antes posible. E quero preguntarlle, señor ministro, se pode precisar cando estará acabado o estudo que está a realizar o INECO para establecer as características básicas do servizo de proximidade nas áreas urbanas galegas. Entretanto, achamos que é preciso mellorar o servizo de media distancia para poder ofrecer tamén servizo de proximidade. É apenas, en moitos casos, recuperar estacións que foron abandonadas, mas que están perfectamente operativas. Por iso, un exemplo. A semana pasada visitei a estación de Tui, un concello de 17.000 habitantes que forma parte con Valença do Miño dunha cidade de máis de 31.000 habitantes e, non tanto, ten unha estación en que non para ningún convoio. Non é, infelizmente, o único caso na Galiza, senón un exemplo máis do que está a acontecer no noso país por toda a parte. Pode explicar isto, ministro? Estacións en trens e xente sen servizo? Cal é o motivo polo que os trens non poden parar na estación de Tui cando poderían facer un servizo de proximidade entre esta vila e Vigo perfectamente? A situación é máis grave tendo en conta que a actual conexión ferroviaria entre Vigo e o Porto só conta con 2 convoios ascendentes e 2 descendentes. Compre, por tanto, mellorar as frecuencias e tamén o material rodante do chamado tren Celta actualmente moi deteriorado, o que debería ser feito revisando e actualizando o convenio entre Adif, Renfe e CP Convoios de Portugal. Para alén disto, lembro a necesidade de tirar tanto Ferrol como Vigo da falta de comunicacións en que se acha na actualidade. No caso de Ferrol como Lugo, no caso de Lugo, acabando canto antes a modernización da liña con Ourense, emprendendo a modernización da conexión coa Coruña e tamén, como recolleu o acordo de investidura, completando ese estudo para avaliar a conexión ferroviaria con Santiago de Compostela. Tamén me gustaría preguntarlle se estará finalizado en breve ese estudo que é importante para a actuación futura. E no caso de Ferrol, pois acelerando os traballos para iniciar a modernización dunha liña que conecta tanto coa Coruña como o Eixo Atlántico. Celebramos que o proxecto do bypass de Betanzos xa estea exposto ao público, máis unha vez completado o trámite, as obras deben comezar
sen demora. Finalizo como comecei. Esperamos, señor ministro, que este Goberno cumpra coa Galiza en tempo e forma. Moito obrigado.